A alcaldesa de Ribeira mantivo unha xuntanza coa Asociación Social e Cultural de Bandourrío para analizar os resultados da enquisa sobre o futuro da nave de Cerqueira. A sondaxe, que rexistrou preto de 200 respostas, apunta como primeira opción a creación dun espazo multiusos que sirva de motor de actividade municipal e lugar de encontro veciñal e asociativo. Hai que recordar que o obxectivo co que se mercou ese edificio, un obxectivo que viña xa especificado na Axenda Urbana do ano 2022, era o de adicar Cerqueira a un espacio multiusos, un espacio no que se puidesen facer pois infinidade de actividades, no que a veciñanza puidese encontrar un espacio de encontro, no que a tecido asociativo puidese realizar tamén as súas actividades e desde logo onde a iniciativa municipal pois primase a hora de poder organizar pois moitas actividades que, por poñer un exemplo, no inverno se fan difíciles ao aire libre. Da enquisa extraese tamén a vontade maioritaria de manter a identidade mariñeira da instalación como mostra do patrimonio industrial e conserveiro, preservando a súa singularidade arquitectónica. Vimos pois o que foron concretamente 192 suxerencias e todas elas pois teño que decir que basicamente na mesma línea, nunha línea respetuosa co que é pois esa fachada, esa contorna, esa identidade de Cerqueira, algo que tamén estaba claro porque ao fin e ao cabo é un edificio que conta pois con esa protección de patrimonio, que polo tanto hai que respetar e coidar e ademais creo que poñer en valor. Esta resposta maioritaria da cidadanía coincide tamén coa proposta da Asociación de Bandourrío para a recuperación e posta en valor deste espazo, apoiada por máis de 2.000 sinaturas. Demandan a súa dotación con equipamento municipal polivalente que permita acoller actividades sociais, culturais, formativas, deportivas ou comerciais, de xeito que non se destine a un único uso. A partir de aí, pois tamén quero poñer en valor e agradecer o traballo que desde a Asociación Cultural de Bandourrío se desempeñou durante todo ese tempo no que durou a enquisa, no que eles, pois, paralelamente, levaron a cabo tamén unha iniciativa de escoita activa na rúa, cos veciños, cos membros da asociación, con outras entidades asociativas que tamén lles trasladaron, pois, non preocupación, sino suxerencias, non? Para que, olle, cando un teña ganas de facer pois un serán, que o espacio se poida adaptar a un serán, por poñer un exemplo. Entón, creo que todos coincidimos no que é a base do que ten que ser o edificio. A partir de aí collemos pois con moito cariño e dende logo con ganas de estudialo ben ese documento, un documento moi ben feito, por certo, que nos presentou a asociación. Unha vez recollidas as achegas e postas en común as diferentes propostas, o seguinte paso será sacar a licitación á redacción do proxecto, previsiblemente no mes de setembro.